O obxectivo desta práctica é familiarizarse co manexo de polímetros analóxicos e digitais para medidas de resistencia, intensidade e diferencia de potencial nun circuito puramente resistivo. Un polímetro permite seleccionar a magnitude que se vai a medir, configurando como ohmímetro, amperímetro ou voltímetro, a escala na que se vai a medir esa magnitude e máis o tipo de corrente, continua ou alterna, no caso de intensidades e diferencias de potencial. Tamén se pode realizar outro tipo de medidas. No noso caso, conéctase unha resistencia de grafito aos terminais dunha fonte de alimentación. Estudamos a relación entre estas magnitudes, calculando as incertezas das medidas, consultando as táboas de especificacións dos correspondentes manuais dos polímetros e utilizando a lei de propagación de erros. Esta práctica mostra técnicas e métodos experimentais, medición, determinación de incertezas sistemáticas aleatorias, propagación de erros, etc., que son complementarios aos contidos relacionados co tema 7, explicados na aula e nos vídeos de YouTube. Supónse que este vídeo tamén axuda. A medida dunha resistencia mídese directamente cun ohmímetro analóxico ou digital, tamén mediante a lei de Ohm, medindo pares de valores de intensidade de corrente e diferencia de potencial. É necesario dominar estes conceptos antes de asistir a sesións de laboratorio e ler e comprender previamente o guión de prácticas correspondente, onde primeiro desenvolveredes habilidades colectivas no manexo de equipamento eléctrico de medida e despois prepararedes os informes correspondentes. O material a empregar é o seguinte: fonte de alimentación, placa de conexións e cables, polímetro analóxico, polímetro digital e resistencia. Na figura móstrase un esquema do polímetro analóxico a empregar na práctica, onde se indican algúns dos rangos que emplearemos na medida de resistencias e logo na medida de diferencias de potencial. Outros polímetros analóxicos teñen un sistema selector xiratorio de rango semellante ao que veremos logo para o polímetro digital. O valor da medida en calquera caso móstrase nunha escala graduada mediante unha agulla ou punteiro. No manual do usuario do polímetro atoparemos a incerteza da medida realizada, que en xeral depende do seu valor e máis do rango no que foi realizada. Para medir unha resistencia, un dos cables ou sondas conéctase no borne común e outro no rango de resistencias correspondente. A escala de ohmios do polímetro analóxico ten o seu cero á súa dereita e así, ao conectar os cables entre sí, a agulla deberá desplazarse ata ese cero. Se non chega a ese punto, haberá que calibrar o polímetro, xirando a roda de axuste, até que a agulla marque o cero da escala de ohmios. Agora o polímetro está calibrado para medir resistencias no rango seleccionado. Unha vez calibrado o polímetro no rango a medir, conecta a resistencia á placa de conexións e mide directamente a resistencia co polímetro analóxico. A lectura da medida da resistencia realízase multiplicando o valor que marca a agulla polo valor especificado no rango seleccionado. A incerteza da medida consta de dúas partes, a de lectura e máis a interna do instrumento. A incerteza da lectura é igual directamente á división de escala, mentres que a incerteza interna compre buscala no manual do polímetro sendo unha porcentaxe do fondo de escala. Como a escala de ohmios non é lineal, non serve para determinar a cantas divisións equivale esa porcentaxe. E para determinar a incerteza, temos que apoiarnos, por exemplo, na escala de corrente continua, que si é lineal.
tedes un exemplo de cálculo de incerteza no guión de prácticas. Por exemplo, no laboratorio, completa a táboa correspondente co rango empregado, o valor da resistencia e as súas incertezas. Finalmente, a incerteza total é a suma das incertezas de lectura e interna. Na figura móstrase un esquema do polímetro digital con algúns dos rangos a empregar na práctica, na medida de resistencias e logo na medida de intensidades. Este posúe un selector que permite escoller a magnitude que se vai a medir. Conecta os cables nos conectores apropiados do polímetro e selecciona o rango de ohmios cos cables conectados á resistencia, leendo o valor da medida directamente na pantalla. A incerteza da medida compre buscala na táboa de especificacións correspondente á medida de resistencias no manual do polímetro. En xeral, esta incerteza depende do rango da medida e máis do seu valor. Tedes un exemplo de cálculo de incerteza no guión das prácticas. Por exemplo, no laboratorio, completa a táboa correspondente e, como habitual, redondea as cantidades de forma que soamente se representen as cifras que son significativas. Finalmente, para medir a resistencia mediante a lei de Ohm, será preciso a medida de diferencias de potencial e intensidades usando, por exemplo, o polímetro analóxico configurado como voltímetro e o polímetro digital configurado como amperímetro. Aquí temos un esquema da montaxe do noso circuito puramente resistivo, coa resistencia conectada á placa de conexións e a fonte de alimentación nos seus extremos. En serie, a resistencia está conectado ao polímetro digital configurado para medir intensidade. En paralelo á resistencia está conectado ao polímetro analóxico configurado para medir diferencias de potencial. Na fonte de alimentación selecciono unha tensión de 15 voltios e, partindo desa tensión inicial, mide pares de valores de intensidade e diferencia de potencial. A intervalos regulares a tensión suministrada pola fonte ata acadar os 0 voltios. En cada medida selecciona o rango de voltios e amperios máis apropiado no correspondente polímetro. Por exemplo, no laboratorio,
Na táboa correspondente anota as medidas realizadas, así como as súas incertezas sistemáticas. E calcula a resistencia para cada par de valores utilizando a lei de Ohm. Mediante a lei de propagación de erros, determina a incerteza sistemática de cada valor. Determina o valor promedio da resistencia, a incerteza sistemática, que será o valor promedio das incertezas sistemáticas das medidas individuais, e máis a súa incerteza aleatoria, como é habitual. Finalmente, determina a incerteza total como suma das anteriores e expresa o resultado correctamente redondeado. Podedes atopar outras actividades experimentais relacionadas a realizar pola vosa conta na vosa casa na categoría de electromagnetismo da nosa web Click on Physics. Tedes material complementario na telemateria e logo da sesión presencial no laboratorio unha tarefa para entregar o informe do traballo realizado.